para nós, ofreceronnos en moitos de ocasións, dixéronnos hábilmente, que por que non facíamos música, deixábamos de articular palabras, de expresarnos. Levannos dicindo desde que temos 17, 18 anos, ofendéndonos, porque piden o silencio. Contestoulles moi ben un día Isaac Díaz Pardo, díxolles que a música, ainda que seña a propia do país e da terra, non ofende. A música pídose facer en tempos de Francia. O que podía por aquel entonces era a palabra, e abrir, e decir, e sobre todo cando coa palabra se collen textos que expresan os sentimentos redondos e plenos. Nós, se non foramos galegos, seguro que non cantábamos. Se non estuveramos totalmente enamorados deste país, desta palabra, desta voz, tampouco. Entonces o que nos ofertaban era ir ao paro directamente. Entonces, pois non se verificou aquel. Posiblemente, manexando algún instrumento, pois podíamos chegar a ser un intérprete lucido e ao mellor acadar algúns cartos, que tampouco é a nosa pretensión. A nosa pretensión, como todos cantos estiveron hoxe na mesa, como Alexandre Bóveda, é restaurar a verdade para que así se restaura a dignidade. Realmente, a verdade ainda está toda por dicir. A nosa historia ainda está ignorada. Temos que recuperar memorias pouquinho a pouco, días a días, a loumiño, recuperando das cunetas silencios. Fixádevos, en que país temos que andar e que se chama isto democracia? Cando nos puxeron na liberdade do precipicio, da igualdade, cando a nosa lingua está ferida de morte, póñennos no precipicio da igualdade. Bueno, eu sumo as palabras todas que se dixeron aquí, evidentemente. Vimos aquí porque querémonos moito todos. Este sentimento de afecto, de amor, é extensible a todos os que estades aquí. É porque nos gusta cantar e dicir as cousas. Non pensedes que porque digamos estas palabras serias e firmes de poñer en tesitura a nosa cultura, a nosa voz, coa verba ergueita definitivamente, que podemos non saber cantar de outros sentimentos afectivos, cuidado, non. Hoxe está aquí Pepe Neira Vilas e Anísia, autores os dous dun sentimento feito palabras, dun poema que escribiron hai tempo, dun canto precioso que o primeiro que sorprendeu foi a min, cando lín chegaba a carta de Cuba e traía uns poemas moi bonitos, un era un canto de amor. Din que a música é universal e non é certo, din que a poesía é universal e a palabra tampouco é certo. Mirad, a emigración tampouco é universal. A nosa emigración ten unhas características propias das que nos temos que sentir orgullosos e honrados porque trouxeron moita bonanza e moita dimensión amplia da cultura, pero tamén trouxeron un sentimento afectivo na distancia, na ruptura, no sentimento de evocar, de soñar, de querer marchar da realidade porque a realidade pesábanos moito, de ter necesariamente que soñar todos os días. Este é un canto que supoño que se fundou coa mau Pepe Neira, pero co sentimento prestado de Anísia e compartido. E é un canto de amor dos máis fermosos que podedes escoitar, polo menos en canto a palabra. Eu tiven a ousadía de poñerlle os acordes pinchados nun pau a este poema fermoso. Pero te comiches unha. Que lonxe estás, tanta terra entre nos dous, pena dende que te fuche, ai amor, ai amor. Cando busco nos teus ollos, vago a meu corazón,
cantas cousas non pasaron. Ai, amor, ai, amor, pasaron meses e anos e a mocedade pasou. Pido por noites o tempo, ai, amor, ai, amor. Por ti agardo cada día a teigada de ilusión. Ven axiña volta a min e ai, amor, ai, amor. Ai, amor, que lonxanía, que soedade, que delor. Vivir sin ti non é vida. Ai, amor, ai, amor. Cartas van e cartas veñen e as palabras tintas son. Quero escoitar a tua voz, ai, amor.